Estes nenos e nenas pasaron un día de lecer lonxe dos xogos que mandan agora, como os videoxogos e as consolas. Xoguei a brilé, fixen unha curuxa, a carrera de sacos, a comba, a cadea, os zancos e moitas cousas máis. O campo de fútbol e a área recreativa de Xermade converteuse este sábado nun espazo de divertimento ao aire libre onde se fixo gala o xogo de tradición como o pano ou a carreira de sacos. Estos xogos son moi divertidos porque, aparte, as persoas maiores lles recorda como era a súa infancia de pequenos e lles gusta que aprendamos a súa cultura de antes. Veñen de diferentes escolas da provincia e toda Galicia. Moitos xa xogaron nos seus coles, algúns como este, o brilé, que consiste en dar co balón a un dos participantes do equipo contrario. E xogamos moito en gimnasio. Do Mosteiro de Cabeiro, de A Capela, e somos un cole que temos un centro de interpretación de xogos tradicionais. Outros, en cambio, de máis antigüedade, como as carrilanas, descubríronos por vez primeira. As carrilanas, la verdad, nunca había xogado e me gustou moito aprender. Por exemplo, da botella, non o coñecía eu. O da curuxa tampouco. Os rapaces gozaron de máis de 30 xogos con obradoiros como de instrumentos musicais, onde aprenderon, por exemplo, a elaborar con osos unha curuxa que se empregaba como reclamos paxaros. Lo agujereamos y queda más o menos así, un poco mejor hecho el agujero, y se sopla y como que suena como un silbido. Ademais, os cativos presenciaron cos maiores exhibicións de xogos tradicionais de colectivos e asociacións galegos, como a Chave, Loita Galega, os Birlos ou o lanzamento de Goxo e da Piña, un xogo típico da Terra Chá que foi novidade este ano. Todos os xogos, prácticamente todos os xogos tradicionais, teñen unha gran simbiosis ca natureza. É xa a 8ª edición deste encontro escolar organizado pola Rede Galega do Xogo Brinquedia. O obxectivo? Non nacemos para sustituir outros xogos modernos con esta globalización que chega a todos os sitios, sino para compartir espacio e tempo. Un total de 45 voluntarios do Colexio Ánxel Casal e o Concello Xermadés fixeron posible esta xornada que se divulgará na web da asociación grazas a un vídeo que elaborará a Fundación TIC en apoio á organización.